ni más ni menos que para defender los nosos derechos, que también de aquellos que xa, como os dicen antes, pretenden meterme a cárcel. É terrible que por estar na loita o rei, por a loita que sempre levaron os nosos pais e nos mismos, queramos meter con a cárcel. Esta que está aquí detrás de vos era antiguamente unha. Ahora no, ahora é outra cosa. Pero bueno, como nos chegamos aquí para pelexar por os dereitos, vamos a deciros aquello. A culpa de que nos que votan no que rei. Esa me gusta, así que la quiero más alta. A culpa de que nunha folga do sector do transporte foron condenados a 3 anos de cadea. Esta situación totalmente injusta levounos, elevanos a estar aquí mes a mes, semana a semana, e estaremos ata que o Consello de Ministros de unha vez indulte a estes dous compañeros. Non son os dous únicos, como se apuntaba en no conxunto do Estado español nos últimos 5 anos. Son aproximadamente 300 sindicalistas encausados pola súa participación en folgas ou en conflictos laborais. Obviamente, esta situación non é casual. Debe ser a unha actitude, criterios do goberno e do capital que pretenden criminalizar a loita bella, que pretenden criminalizar os sindicalistas, que pretenden recortar dereitos fundamentais. Non estamos a falar dun dereito calquera, estamos a falar dun dereito fundamental, dereito a folga como dereito a manifestación. O objetivo ben claro, recortar ese dereito, amedrentar a clase obreira, que a clase obreira non se manifeste, non loite. Os dereitos fundamentais ou calquera outro dereito son dereitos para exercer. Eles saben que a unha das cousas máis importantes que ten a clase traballadora é a folga, a nosa capacidade para paralizar a producción e a nosa maior arma. Por iso temos a que seguir exercendo. Históricamente, o movimento obreiro utilizou a folga, utilizou a manifestación que se quedou no pasado. Non é lógico, non é aceptado que logo, a pós de 2 anos, ainda o Consello de Ministros non teña tomado ninguna decisión en relación ao indulto destes dos compañeros. Compañeros e familias que padecen dende a súa dende a sentenza unha situación difícil de soportar, de presión que non é comprensible. O Consello de Ministros sí que, porén, toma outras medidas. Non é capaz de indultar a estes dos compañeros. Temos ben claro que o obxectivo ten que ser a derogación, como se apuntaba, dese artigo do Código Penal, que é o que está servindo os xuíces, a Fiscalía, para condenar a compañeros e a compañeras
que por la súa participación en folgas ou en conflictos laborais son condenados. Esta semana, mesmamente, comezou en Getafe un xuízo contra outro compañeiro da empresa Airbus por a súa participación precisamente na folga de setembro de 2010 contra a reforma laboral do PSOE. Esos compañeiros son vía unha petición da Fiscalía de 8 anos de cadea. Ese xuízo comezou este martes. Desde aquí, a nosa solidaridade tamén cos 8 compañeiros de Airbus Getafe e a nosa solidaridade con todos os compañeros e compañeiras que estén padecendo situacións semellantes. Ao mesmo tempo, seguir reivindicando a necesidade da derogación dese decreto. Porén, atopámonos cun goberno o Partido Popular en funcións, como apuntaba, está que fede a corrupción. Esta semana estábamos a ver a situación en Valencia, onde gran parte da anterior corporación que presidía Rita Barberá están imputados por corrupción. O goberno do Partido Popular, nestes casos, reitero, a corrupción, cada día aparecen novos casos, o que fai é proteger os corruptos e reprimir e criminalizar a clase obreira. Desde Fallanos existe, por parte dos medios de comunicación e do poder, unha intencionalidade constante de campañas para desprestixar a movilización, para desprestixar o sindicalismo. Por tanto, compañeros e compañeras, o camiño e a loita, a movilización, seguiremos mes a mes, semana tras semana, movilizándonos ata conseguir o indulto para os compañeros Carlos e Serafín. Carlos e Serafín, indulto xa. Adiante coa loita obreira. Moitas gracias.